Benvidos ao Pasagalego do CEIP plurilingüe Benigno Quiroga Ballesteros. O tema do noso Pasagalego é alimentos saudables. Estades preparados? Pois adiante! Será rico en fibra que favorece a digestión. Hortaliza de cor verde moi rica en vitamina C. Verdura de cor laranxa que lles encanta aos coellos. Froito marrón moi enerxético semellante a unha pasa. Verdura favorita de Popeye. Alimento básico cheo de vitaminas que debemos consumir a diario. Legume coa que se cociña nos callos. Conxunto de verduras e legumes frescas fundamentais nunha dieta equilibrada. Alimento fermentado feito a base de leite. Legume moi nutritiva que nos aporta moito ferro. Froita que serve de logo dunha marca de móviles moi coñecida. Verdura moi empregada para facer o caldo. Contén o eñe, froito seco típico do magosto. Alimento cheo de proteínas que nos dan as galiñas. Verdura típica de Padrón que ás veces pica e ás veces non. Alimento derivado do leite moi típico na súa. Verdura típica para acompañar un bo cocido. Peixe rico en omega 3 que é protagonista do San Xoán. Ingrediente principal do gazpacho. É a froita máis consumida no derradeiro día do ano. Hortaliza tradicional que temos en todas as hortas. Legume verde alongada dentro da que medra das fabas. Bebida obtida a base de espremer froitas. A, avea. Co B, brócoli. Co C, cenoura. Co D, dátil. Co E, espinaca. Co F, froita. Co G, garabanzos. Co H, hortalizas. Co I, yogur. Co L, lentellas. Co M, masa. Co N, navisa. Co Ñ, castaña. Co O, ovo. Co P, pemento. Co Q, queixo. Co R, repolo. Co S, sardiña. Co T, tomate. Co U, uva. Co V, berza. Co X, judías. Co Z, zume.